Moi bons días, moitas grazas por estar aí como sempre. Quero empezar, lóxicamente, facendo unha valoración do que pasou esta semana e expresando o agradecimento ao conxunto da ciudadanía de Santiago. Creo que o comportamento sigue sendo francamente moi satisfactorio, globalmente excelente. A cidade vai recuperando pouco a pouco, aínda non o seu pulso normal, pero si vai recuperando o seu pulso na hostelería, no comercio, nas terrazas, na actividade empresarial, no tráfico, máis lentamente no transporte público, pero o vai recuperando e o vai recuperando con paso firme, con pasos ben dados. Os datos que temos, datos estadísticos, nos indican que desde o punto de vista da circulación viaria estamos por enriba do 60%, entre o 60 e o 65% do que era habitual antes da crise, tendo en conta que os colexios non están tendo actividade. Podemos considerar que en realidade eso serían 10 puntos máis, por lo tanto é un nivel de recuperación sostido, crecente, notable, importante. No transporte público, de momento, tamén a recuperación se está producindo de xeito máis lento. O dato de onte mesmo é o 21%, o de antonte o 19,8%, o día anterior o 20%, quer dizer que estamos movéndonos en ese nivel de 20-21, que ainda está moi lonxe da media, pero en todo caso é unha tendencia positiva. E o que vemos, por exemplo, coas terrazas, despois de un certo tira e afloxa, porque sobre todo o sucedido o primeiro sábado nos obrigou a ser insistentes e controladores. Eu creo que ahora mesmo se está actuando con gran responsabilidade, respetando as medidas de seguridade e, por outro lado, tamén axuda o tempo as terrazas ben cheas. E o que me digan os comerciantes é que globalmente está respondendo mellor do que les esperaba. É verdad que con diferencias, o comercio vinculado ao sector turístico, lóxicamente, mentras non se recupere a mobilidade, é imposible que se recupere, pero no comercio máis vinculado aos ciudadanos de Santiago, máis directamente hacia eles, en cambio, as noticias que me trasladan comerciantes en particular e as asociacións de comerciantes en xeral, razonablemente positiva. Estamos tendo reunións coas asociacións de comerciantes todos os martes. Este martes que ven non será posible porque teremos que cambiar a para o mércores, pero de forma regular. Tamén con hostelería se está mantendo reunións semanales e espero que poidamos ir recuperando o pulso normal da ciudad e sustituindo progresivamente as reunións que se celebran virtualmente por reunións xa presenciales, porque si ben é certo que estas novas tecnoloxías chegaron para quedarse, tamén é certo que a veces o contacto humano é útil e necesario. Hoxe tamén é un día importante para os compostelanos, para a sociedade compostelana e para centos de miles de familias españolas. Se aprobou o ingreso mínimo vital hoxe no Consello de Ministros. É unha necesidade imperiosa a súa aprobación. Desde o punto de vista do Concello de Santiago, nos vimos facendo e estamos facendo porque é a nosa obrigación, porque é necesario, e por suposto faremos durante o tempo que siga sendo necesario, un esforzo extraordinario garantíndolles o apoio ás familias. O dato que me facilitaban de onte é que nós temos no bono do ticket especial de compras 1.396 familias acollidas no día de onte e 3.473 personas. Temos tamén na renta social municipal outras 28 familias e mantemos en ese comedor escolar específico que está funcionando e na que non haya actividade escolar outras 248. Estamos falando, por tanto, de máis
de 3.700 personas, casi 3.800 personas en esos servicios extraordinarios que se están prestando, que lógicamente seguiremos prestando, mientras sea necesario. Pero a renta mínima vital venlle a garantir, ao menos a esas 1.424 familias de Santiago que están en este momento no ticket especial de compra e que están en este momento na renta social municipal, venlles a garantir que en un tempo razonable podrán ter garantida unha renta básica que lles permita afrontar os problemas do día a día en moito mellores condicións. Tamén, desde o punto de vista municipal, nos vai a permitir que este ritmo que estamos mantendo agora mesmo, que supón un custo de 80.000 euros semanales, de algo máis de 80.000 euros semanales, me refiro só ao custo extraordinario, e que facemos moi satisfeitos e moi convencidos da nosa obligación, que, como decía outro día no pleno, non temos, en principio, financiación para mantelo máis aló do mes de xullo. Teríamos que buscar outros fondos donde fora a partir de xullo, porque a este ritmo só poderíamos manter durante aproximadamente unhas 10 semanas, 9 ou 10 semanas. Bueno, pois nos permitirá atender mellor outros servicios. Por suposto, todo isto é sin ter en conta a atención ás persoas sin fogar, o SAF, o Servicio de Axuda no Fogar, que tamén nos permite atender e axudar a centros de familias compostelanas, e que esos servicios van a seguir manténdose ao longo do ano, igual que o comedor escolar. Recuperaremos co curso o comedor escolar normal, que é o vinculado á actividade escolar, porque ahora mesmo temos un comedor escolar sin escolas. Ben, eu expreso a satisfacción. Habilitaremos e falaremos desto na semana que ven e ofrecemos a nosa colaboración, pero habilitaremos procedimentos para axudar as persoas a informarse e a unha tramitación rápida, o máis rápida posible, desta renta mínima vital. Por lo tanto, eu espero que o luns próximo podemos falar con máis detenimento. Non falamos hoxe, porque primeiro me gustaría haber publicado o decreto. Xa van varias veces que no Concello tomamos decisións con urxencia, e cando se publica o decreto no Boletín Oficial do Estado ou no Diario Oficial de Galicia, vemos que hai matices importantes entre o decreto que se publica e a información de prensa que se publica. Por tanto, preferimos ser prudentes. Mañá salirá publicado o decreto, presumiblemente, e o luns, na rolda de prensa habitual, falaremos desta cuestión con máis detenimento. Tamén outro tema que dou que falar esta semana é o tema este de Salgueiriños. Bueno, todo isto que está plantexando o COVID é que nos está obligando a ordenar cousas que nos últimos anos estaban moi desordenadas. Un é o tema da Plaza de Bastos. Sinceramente, estou moi contento de como está funcionando a Plaza de Bastos, e sinceramente está funcionando moito mellor agora que hai 4 meses. Está funcionando, entre outras cuestións, porque co COVID houve que tomar medidas de control, de aforos, de distancias, etcétera, etcétera. Que é posible que se vayan relaxando seguramente ao longo das próximas semanas, pero o que non sería bo é que volvéramos a unha situación desorganizada como a que chegou a haber en determinados momentos. E isto, que en parte é aplicable á Plaza de Bastos, con máis motivo é aplicable a Salgueiriños. En Salgueiriños hai un reglamento municipal en vigor desde 2006, por tanto, deberá ser conocido por todos, porque leva 14 anos, modificado polo Partido Popular en 2013, pero é xusto reconocer que os últimos gobernos renunciaron a xestionar Salgueiriños. Entón, aquelo derivou en un caos. E cando digo un caos, din que hai 240 postos, pois habería, pero solamente había 60 que tuveran licencia. O resto non tiñan licencia municipal.
E, por certo, tampouco creo que foran 240. E o que sí podo decir, e espero que ninguén me despinta, porque o comprobei personalmente, que aquelo era un caos organizativo, con todas as furgonetas metidas no medio do mercadillo, un desastre. Por lo tanto, o COVID-19 nos obliga a reordenalo, e iso é o que estamos a facer. Tal como di o regulamento, entre o 15 de xaneiro e o 15 de febreiro, por lo tanto, antes do COVID, nada ten que ver co COVID, se abriu, como é obligatorio cada ano, o período de inscripción de aqueles que desean instalarse. Cantos se apuntaron? 65. Ninguén pode decir que non se apuntou polo COVID. Non, porque o 15 de febreiro, cando rematou o plazo, aínda non estábamos con eso. O período de alarma empezou en marzo, non en febreiro. Por tanto, non se apuntaron porque non se apuntaron simplemente e porque era o mismo que fixeron no ano pasado e o anterior, e o anterior, e o anterior. Porque estuve mirando e o promedio digamos, de establecimentos, de comerciantes que pedían autorización e tiñan autorización estaba en torno a esa cifra nos últimos 8 anos. Por lo tanto, non é un problema nin do COVID, nin deste ano. É un problema de que era así. E iso acabouse. Con COVID ou sin COVID, xa era horas de que se acabara e queda acabado. En primeiro lugar, dos 65 que se inscribiron, vaise a respetar o seu dereito porque só faltaría. Foron os que respetaron os plazos e os que actuaron conforme o regulamento e a lei. Por lo tanto, teñen preferencia. E esos 65 solicitudes están resoltas. Con aqueles que acreditaron o cumprimento de todos os requisitos, teñen autorización definitiva. E aqueles que non o acreditaron, teñen unha autorización provisional e un plazo de 30 días para subsanar as carencias. Ahora nos piden que abramos un novo plazo. Bien, non podemos abrir un novo plazo, porque o impide o regulamento. Si imos a tramitar as solicitudes presentadas fora de plazo en un tempo que habilitaremos o vindeiro luns na Xunta de Goberno, presumiblemente ata o día 16 de xullo. Como resolveremos estas 9 solicitudes? Pois todos os que cumplan, tendo en conta o momento no que se presentaron, por orden de presentación de todos os que cumplan. Tamén se lle deron instruccións aos servicios técnicos municipales de que reevalúen o espacio e de acordo coas normas de seguridade actualmente en vigor que nos indiquen cantos postos se poden sinalizar. Xa está feito. Me din que entran 104 postos. Por lo tanto, haberá 39 solicitudes máis que poderán ser atendidas, salvo que aqueles que teñen unha autorización provisional incumplan e entón perderían o seu dereito e entraría o seguinte da lista. Mais adiante, cando campen estas medidas, que seguramente irán cambiando progresivamente, veremos que posibilidades temos de ampliación deste número de postos. Pero, en todo caso, o que chegou para quedarse. Aí non se vai instalar ninguén que non este autorizado. Punto 1. Punto 2. Todos os que queiran instalarse terán que cumplir os requisitos. Punto 3. O regulamento establece dúas posibilidades, A e B. A é sacar unha autorización anual, que eso sí, facilitaremos que se poida pagar unha parte ahora e a outra parte se lle dará un plazo hasta o mes de novembro, a segunda parte, polo menos este ano, para o ano que ven veremos se se pode mellorar esas condicións, e en segundo lugar, o propio regulamento contempla que se poden conceder autorizacións puntuales semanales, cunha serie de condicións. Teñen que solicitalo con 5 días de antelación e teñen que abonar unha pequeniña tasa para poderse instalar. Por lo tanto, o recinto vaise acotar, o recinto vaise controlar e ali se vai instalar quen teña autorización e quen non, non. E o que queira ter autorización, o que ten que facer é empezala por pedir. Non se pode queixar a xente de que non lle deron autorización a que non a pideu siquiera.
nin a xente pode reclamar o seu dereito a facer da súa capa ursallo e o que lle dé a gana. Eso non é posible. Porque ademais hai normas que desde o punto de vista da higiene, da seguridade, da propia calidade do servicio que se oferta, do propio funcionamento do mercado. Por lo tanto, para ben de todos eles, chegan para quedarse. Se queremos que ese mercadillo teña un reconocimiento de calidade, como teñen outros, en poblacións non tan lonxanas do noso, temos que poñer orden e garantizar que vai a funcionar de forma ordenada. É dicir, as furgonetas, hai un maravilloso parking apenas a 100 metros de distancia cunha tarifa de €1,5 as 24 horas. Me parece un luxo en Santiago. E hai espacios para aparcar sin pagar nada. Xa lle gustaría a Plaza de Abastos ou xa lle gustaría o ensanche ou a zona histórica ter unha oferta, ter esa posibilidade, e non a teñen. Por tanto, imos a poñer en valor o que temos e entre todos nos imos a esforzar por facer un mercadillo ordenado e de calidad. E, desde logo, nós non imos a consentir outra cosa. Por tanto, estamos dispostos a traballar con todos para facer as cousas que hai que facer. Pero non pretendamos amparar nin facer lecturas extrañas de que quen non pideu permiso agora o reclame, quen ni siquiera o pideu, quen non cumple os requisitos reclame un dereito que non lle asiste. Ben, e entrando no ámbito económico, teño que decir que o vindeiro luns, como xa é público e notorio, se aprobará a convocatoria de axudas para a hostelería e posiblemente nunha xunta de goberno extraordinaria que faremos o venres se aprobará a convocatoria de axudas ás asociacións de comerciantes. A convocatoria de axudas ás asociacións nós tiñamos todo preparado para leválo ao luz. As asociacións nos fixeron diferentes propostas que queremos estudiar e contrastar con eles, por lo tanto, creo que é preferible esperar uns días, porque senón a nosa intención era sacalo este luz, pero en este momento a realidade é que o Concello de Santiago ten 5 programas de apoio ao comercio, aos microempresarios e aos autónomos en convocatoria pública, 4 deles desde o día 8 de maio e o quinto desde o día 17 de maio, que con un mes para a presentación de propostas. Son programas ambiciosos e o que hai que añadir unha sexta convocatoria que é a do consorcio e a que haberá que añadir unha sétima convocatoria que tenemos en marcha o luz que ven. E todo isto sin ter en conta a campaña que está en este momento en marcha de Un Merco Aquí para fomentar e apoiar o comercio local que está en marcha en Santiago, con un custo de 60.000 euros que abona íntegramente o Concello. A programación da festa que se vai chamar Prima 20, para que ninguén diga, bueno, salvo que os comerciantes prefieran cambiar de nombre, pero en principio o nombre vai ser Prima 20 e que se vai celebrar entre o 25 e o 27 do mes de xuño, que se vai celebrar nos barrios de Santiago, na Rúa de San Pedro tamén, no Ensanche, na Cidade Histórica, en Fontiñas, con gran animación de rúa e tamén en parques de Santiago. O obxectivo é dinamizar a vida ciudadana e nos imos animar o pequeno comercio. Que faga ofertas ou non é a súa decisión, que nos imos a respetar, pero incluso aquel que queira salir á rúa, lle imos a dar facilidades para que salga á rúa. Temos que dinamizar e animar a vida ciudadana. Bien. E tamén, aparte deso, o Concello aportará 100.000 euros para as compras de tickets de aparcamentos, que se hai unha proposta
das asociacións de comerciantes, pois se canalizará a través das propias asociacións de comerciantes para que sea un mecanismo que garantice maior efectividade e tamén que sirva para poñer máis en valor o papel das propias asociacións, porque nos parece importante apoiar o tecido asociativo. Non sei se vai haber preguntas, parece que sí. Se me ocorre alguna cousa máis, xa direi. Por certo, a semana que ven falarei das festas do apóstol. Podía falar hoxe, pero vou falar a semana que ven. Marga Mosteiro, da Voz, sobre Salgueiriños. Dos 65, cantos están confirmados e cantos están provisionais? Aproximadamente mitad e mitad. Sobre eso, se se van a atender outras peticións, como que se habilite espazo gratuito os xoves para os clientes, reforzo de buses, e que se habilite espazo na zona libre que hai xunto á facenda, que corre menos o aire, que se limpe o espacio aberto do cuartel de bombeiros, onde estarían tamén máis protegidos. Iremos considerando outras hipótesis, pero primeiro imos saber cantas solicitudes cumplen os requisitos. Porque, volvo a repetir, este ano houve 65, que é aproximadamente o mesmo número de solicitudes que houve o ano pasado e que houve o ano anterior. Vamos a ver cal é a demanda real de solicitudes que se confirman. Logo, a partir de aí, organizaremos o espacio en función das solicitudes. Segundo, aparcamento gratuito. Mire usted, teñen unha oferta de aparcamento incomparablemente mellor que a da gran maioría do comercio de Santiago, que é o propio aparcamento de Salgueiriños cunha tarifa fixa de €1,5 a hora. Eso non, o día, perdón. Podemos estudiar algunha fórmula máis barata para un aparcamento de unha hora, eso podemos estudiar. Gratis non é nada. Todo depende de quen o paga. No comercio do ensanche, o acordo coas asociacións é que o Concello pagará o 75% e as asociacións de comerciantes o outro 25%. Pero, desde logo, a oferta que hai en Salgueiriños para estacionamento é incomparablemente maior e mellor que a que teñen o ensanche. Porque, por poñer un exemplo, en Cancelas, ou, por poñer outro exemplo, en área central, quen paga o parking son os propios comerciantes. En Cancelas é gratis para o cliente, pero non é gratis para os establecimentos que están en Cancelas, que eles pagan a parte proporcional que a cada un deles lles corresponde dos custos de funcionamento do aparcamento. Ou non é gratis para os comerciantes de área central, que eles pagan os tickets. Por tanto, temos que buscar unhas propostas que sean equilibradas. E o que reclama esa persona, porque é difícil saber cal é a representatividade real de cada un, porque isto non se move polo sistema tradicional, que hai unha asociación formalmente constituída, sino que hai asociacións formalmente constituídas e persoas que manifestan que teñen un elevado nivel de representatividade, que eu non cuestiona porque me parece que é certo, pero que non está acreditado, máis que polo reconocimiento que poidamos facer. Todos nos temos que responsabilizar. O que non pode ser é pedir, pero non nos responsabilizamos. Ten que haber un quid pro quo. Nos respondemos en isto e pedimos isto. Non se pode decir, nos pedimos todo eso e non ofrecemos nada. Eso non pode ser. É dicir, de feito, a persona de referencia de que eles falan reconoce que os 75% dos seus representados están en situación de total e absoluta irregularidade. Bueno, pois, algo tenemos que facer entre todos para darlle unha salida a esa situación. E volvo a repetir, ninguén pode protestar porque non se lle dou un permiso que ni siquiera pideu. Por principio. E segundo, non é só pedilo, é que ademais hai que cumplir coas obligacións que conleva ese permiso. Hai que estar dado de alta no epígrafe fiscal correspondente, hai que estar dado de alta no rexistro correspondente e hai que abonar as tasas correspondentes, xa sexa para ter un posto de naturaleza
permanente ou, senón, de tipo temporal. É dicir, eu non creo que fose correcto que pola miña parte dixese outra cousa. E algúns que ahora andan a dicir outra cousa deberán empezar por entonar o mea culpa e reconocer que non foron quen de ordenar absolutamente nada no tempo que tuveron a responsabilidade de facelo. E repito, que non foron quen de ordenar absolutamente nada no tempo que tiñan a responsabilidade de facelo. Por lo tanto, todos con un pouco de prudencia a hora de dar leccións, porque deberamos ser conscientes das dificultades que ten e do mérito que ten, ainda que sea o mellor forzado polas circunstancias, quen ten que afrontar o problema. Cal é a postura do Concello no tema do vertedoiro de Miramontes? Está dita pública e notoriamente por activa, por pasiva e por perifrástica. Nós queremos que se peche ese vertedoiro, estamos totalmente en contra da continuidade deste vertedoiro. Pero a competencia non é municipal, senón autonómica. En este momento, a comunidade autónoma entende que o vertedoiro cumple a normativa legal e están os recursos correspondientes diante dos tribunales de xusticia, que serán, en todo caso, os que terán que resolver e nós teremos que estar o que resolvan os tribunales de xustiza. Ramón de Onda Cero. Aerolíneas como Iberia ou Vueling anuncian voos a partir de xuño e xullo. Como será a volta do turismo á cidade? Que previsións habería de volta de turistas e peregrinos a Santiago? Bueno, primeiro, parece que todo se vai a reactivar a partir do 1 de xullo. Iso é moi importante. O turismo representa en Santiago o 20% do noso Produto Interior Bruto. Parte dos problemas sociales que temos en este momento na cidade se derivan do que está sucedendo co turismo, do parón turístico, e teño que decir a verdad, de algunhas situacións contractuales que son relativamente frecuentes. Hai moita xente da que hoxe está reclamando, recibindo axuda, pois que tiña contratos por horas que non reflectían o volumen de horas que traballaba e tiña contratos ou non tiña contratos. Iso, en esta situación, todas esas situacións que se moven na parte máis débil están saltando. Eu espero que esta situación se corrixan no futuro. En calquer caso, nós necesitamos a recuperación do turismo, porque é unha parte importante da economía da ciudad, pero todos debemos ser conscientes de que a recuperación do turismo vai a ser paulatina. Probablemente non vai ser unha explosión, senón que vai ser paulatina e vai a ser fundamentalmente co turismo nacional e portugués, que a ese nivel o portugués, o turismo ibérico, o podemos considerar todo como turismo, digamos, de casa. O turismo de máis longa distancia vai a costar máis tempo e determinado tipo de turismo máis vinculado a excursións probablemente sexa aínda máis lenta a súa recuperación, porque ten un componente de personas dunha idade media elevada que probablemente van a ser, digamos, os que van a medir máis os riscos. Pero para que a recuperación sea efectiva e sea sostida no tempo, é moi importante, absolutamente fundamental, o manter a seguridade e que non se produzan rebrotes. A produción de rebrotes e o retroceso no camiño andado pode ter efectos moi negativos para a ciudad e para o conxunto de Santiago. Nada máis. Bueno, espero ter contestado con claridade o que se me preguntou.